12, a memoria de actividades da Fundación Pública Galega para a tutela de persoas adultas, FUNGA, o procedimento seguido para a cobertura das funcións e responsabilidades do posto vacante de director xerente e a valoración do Goberno galego en relación coa eficacia desa fundación, así como a súa opinión referida á suficiencia da súa dotación de persoal actual e as previsións ao respecto para o ano 2018. Para responder a esta pregunta está connosco a directora xeral de Familia e Dinamización Demográfica, don Amparo González Méndez, perdón, Familia e Xuventude e Dinamización Demográfica, Familia e Infancia. Para formular a pregunta, ten a palabra unha das autoras da mesma, a señora Vázquez Verao. Grazas, presidenta, e benvida, señora directora xeral. Traemos hoxe unha serie de preguntas, máis que unha pregunta, unha serie de cuestións sobre a FUNGA, que, aínda que representa apenas o 0,01% dos orzamentos da Xunta para 2018, entendemos que se ocupa dun colectivo de persoas especialmente vulnerables e entendemos que os fins desta fundación non se están a cumplir na súa totalidade. Como saben todas as señorías, a FUNGA é unha fundación destinada a impulso da autonomía persoal e atención ás persoas en situación de dependencia, que do que se trata de prestar unha atención persoal xurídica e patrimonial especializada ás persoas maiores de idade coa capacidade de obrar modificada xudicialmente ou incursas nun procedimento sobre a capacidade das persoas e das que os órganos judiciais atribuiran á Xunta de Galiza a súa tutela. Entón, estamos a falar de casos moitas veces moi graves como persoas con trastornos mentais, persoas maiores ou con un alto grado de dependencia, casos incluso de emerxencia social moi graves, como situacións de persoas con diversidade funcional que sofren abusos sexuais, é dicir, son persoas incapacitadas xudicialmente as que o seu entorno ou non existe entorno social e familiar idóneo ou é mellor, considerase mellor que a súa tutela a asuma a Xunta. Polo tanto, o obxectivo é un obxectivo complexo, pero é fomentar a autonomía persoal destas persoas, non é só a súa tutela en sí. É unha finalidade que entendemos non é posible acometer tanto polo escaso persoal como polo que nos parece, polo que nos teñen trasladado traballadoras, fundamentalmente mulleres, traballadoras sociais dos servizos sociais comunitarios, polo que parece unha ausencia de protocolo de actuación para o seguimento das persoas tuteladas pola FUNGA. Así, como dicía, os fins de interese xeral recollidos nos seus estatutos, despois ireinos desgranando, non se cumplen na práctica, non se acadan. En fin, esta iniciativa, repito, traemos a proposta de traballadoras de benestar dos servizos sociais comunitarios, tamén por unhas informacións nas que profundizou o diario Praza Pública últimamente, agardamos, pois, acadar unha resposta satisfactoria e despois, pois, agardamos, seguramente, faremos iniciativas para que se mellore esta fundación e para que se acaden realmente os seus fins. Na memoria de orzamentos da Xunta de 2018, no referido a FUNGA, sinálase, e cito literalmente, que o número de beneficiarios dos servizos prestados pola Fundación non deixaron de medrar dende a súa creación no ano 96, pasando dos 69 cos que se finalizou no 97 a 3.249 cos que se traballou no 2016. E di a propia memoria que a previsión actual é que a tendencia se manteña, esta tendencia crecente, en base, di, ao progresivo envellecemento da poboación como a incremento de persoas beneficiarias cada vez máis novas diagnosticadas con trastornos mentais. Así, neste contexto, non entendemos como non hai unha previsión de aumentar o persoal, porque no orzamento pois figura que en 2017 se a FUNGA teña 23 traballadoras e traballadores para supervisar a estes máis de 3.000 persoas, que tampouco, por iso preguntamos tamén, sabemos cantas exactamente hai agora mesmo atendidas pola FUNGA, pois manifestamente entendemos que non son suficientes e que vaise continuar así, porque se sinalan outras 23 persoas nos orzamentos de 2018 e as previsións orzamentarias pois mantéñense máis ou menos igual, apenas se aumenta. Ademais, pois tamén se diron casos nos que a Fundación foi condenada por contratar ou despedir de xeito irregular a traballadores e traballadoras. Concretamente, sentenzas obrigaron a convertir en indefinidos algúns traballadores interinos e anularon o despedimento dunha traballadora logo de ser elixida delegada sindical. Pero imos cos fins da FUNGA, os fins que se establecen nos seus estatutos. Asunción de defensas xudiciais nos procesos de modificación da capacidade de obrar.
A Xunta vemos que nin se personou nalgúnas causas judiciais que implicaban a persoas tuteladas por ela. En canto a administrar os bens da persoa tutelada de conformidade co disposto pola autoridade xudicial, actuando no seu beneficio baixo os principios de prudencia, conservación e mellora, o que atopan os servizos sociais comunitarios é na tardanza na execución de medidas destinadas precisamente a estes fins, para que conserven e administren mellor o seu patrimonio persoal. Non é aquí o caso de poñer casos persoais, pero está sucedendo isto, hai unha tardanza en executar estas medidas e tamén se fai evidente o incumprimento deste fin no feito da existencia de algunha persoa que exercía a mendicidade. Logo, en canto a facilitar o acceso ás actividades de asistencia, prevención, rehabilitación, reinserción, integración sociolaboral e formación, nos entendemos que non existe un seguimento das persoas tuteladas en moitos casos, primeiro pola falta evidente de persoal, pero tamén isto tamén nos gustaría saber pola falta de protocolos, e se os hai entendemos que poderemos pedilos conforme ao artigo 9 do regulamento desta Cámara. Particularmente gustaríanos profundizar sobre se cando as persoas tuteladas se lles asigna un recurso de atención que suponga internamento nunha residencia, se hai algún seguimento, porque os servizos sociais comunitarios alertanos de que non, e polo tanto non se camiña cara a súa integración social, o cal é especialmente grave nos casos de persoas con trastornos psiquiátricos, con trastornos mentais, que se acabaron internando en residencias de maiores, sendo talas, como xa foi exposto numerosas veces aquí nesta mesma comisión, sendo talas dos medios necesarios para atención de unidades psiquiátricas, e que está sucedendo con esas persoas. Realmente non están a sufrir un maior desamparo? Hai algún seguimento, hai algún protocolo para integración social as persoas tuteladas pola funga nesas situacións? Nos entendemos que hai que evitar o internamento na medida do posible, pero cando se produce botamos en falta esa estrategia de integración social. Seguindo cos fins que sinalan os estatutos, xa non os enumero todos, pero o caso é que se dende 2012 non hai memoria de actividades da funga, descoñecemos que actuacións específicas en cada unha destas finalidades acometeu a fundación. O que si se indica nos orzamentos é que hai unha previsión de só 750 persoas para formación, información e asesoramento en 2018. Tamén son casos puntuais, pero nos últimos anos son varias as sentenzas xudiciais nas que persoas tuteladas pola funga cometen delitos ou son vítimas dos mesmos. Isto entendemos que pode evitarse con un maior persoal e un maior seguimento a eses protocolos que inclúan a coordinación efectiva cos servizos sociais comunitarios. E logo está a pregunta sobre a falta de director xerente dende 2015, cando se convoca o posto de persoal directivo vacante, e se aproban as bases reguladoras da convocatoria, pero esta queda deserta. Entendemos que este feito de inexistencia... Vaya rematando, señora Vázquez Verao. Pois que incide na falta de coordinación tamén con eses servizos sociais municipais, que moitas veces, se nos alertan desto, porque a veces vense obrigadas as traballadoras a extralimitarse nas súas funcións porque ven o desamparo de moitas persoas. Polo tanto, xa non lle leo as preguntas que trasladamos, pero sí preciso alguna, porque no que se fala de... No que preguntamos sobre a valoración acerca da eficacia da funga, preguntamos especificamente por eses protocolos, si é suficiente tamén a coordinación cos servizos sociais comunitarios, si os persoal é suficiente tendo en conta que si son só 5 as traballadoras sociais, porque entendemos que a funga ten un gran traballo burocrático e administrativo, pero aquí estamos a falar que para a integración na sociedade se precisan traballadoras sociais e educadoras sociais. É suficiente con unha por provincia para coordinar o seguimento destes casos? En fin, en canto persoal, pois tamén lle pediría ese desgranar, ese organigrama. Engadimos, pois, unha pregunta máis, e cando... Si non, presentaremosla por escrito en outra ocasión. Que rematar, señora Vázquez Verao. En fin, cando se inicia un proceso de incapacitación judicial, unha vez sacada a sentenza, si a que tutela unha persoa, debe aceptar no prazo dun mes esa tutela. E cando é a funga, quen asina esa aceptación? É este director xerente? Máis nada. Moitas grazas, señora Vázquez Verao. Para responder, ten a palabra a directora xeral de Familia, Infancia e Dinamización Demográfica, don Amparo González Méndez. Gracias, señora presidenta, gracias a señora Vázquez Verao por facer esta pregunta sobre a funga, porque tamén é unha fórmula de que a sociedade coñeza e tamén os parlamentarios cale a labor que en este momento está a facer
esta fundación. Efectivamente, a FUNGA desempeña unha función que, ademais, vostede o dixo e eu tamén o creo sinceramente, que é unha función necesaria e indispensable en este momento para a nosa sociedade, xa que con esta, a través da fundación, o que estamos é a cumprir a exixencia legal de prestar apoio e protección ás persoas maiores de idade coa capacidade de obrar judicialmente modificada e que se atopen, ademais, en unha situación de desamparo. Esta fundación nace no ano 96 e efectivamente nace pois con esa obriga legal da que acabo de decir, de prestar pois esa atención persoal, social, xurídica e tamén patrimonial. Ademais, ten que ser axeitada e especializada e, sobre todo, personalizada a aquelas persoas maiores, como decía, que están coa capacidade de obrar modificada legalmente ou incluso incursas nun procedimento xudicial de modificación desta capacidade. Dentro da FUNGA, dentro desta entidade tutelar, existen distintas figuras de protección, non, para as persoas que están en unha situación de, en este caso, de desprotección, como pode ser a tutela, a curadoría, a defensa xudicial e tamén a administración de bens, cando así o determinen sempre as autoridades xudiciais. Polo tanto, debemos destacar que esta aceptación que a ustedes facía referencia e asunción por parte da FUNGA destes cargos tutelares é obrigatoria para a Xunta de Galicia, non sendo posible en este, para nós, para a FUNGA, a excusa, convertíndose deste xeito pois garante, en este caso a Fundación, de que toda persoa maior de edade con capacidade de obrar modificada ou incursa nun proceso xudicial de modificación da capacidade en situación de desamparo, pois vai a recibir o apoio que xudicialmente se considere asociado e axeitado para completar a súa capacidade. Tamén é importante, e a mí me gusta destacar, que esta condición supón unha característica diferenciadora respecto das demais entidades tutelares que existen privadas, porque as entidades tutelares privadas sí poden excusarse do cargo e, ademais, fixar nos seus estatutos pois o perfil das persoas cusos cargos tutelares estarían dispostas a asumir, pois, baseándose en distintos, sobre todo en tipos de discapacidade ou tamén en temas de diagnóstico. O ámbito da actuación da FUNGA é dentro da Comunidade Autónoma de Galicia, pero isto non quere decir que existan supostos concretos no que tal ámbito xeográfico pois se poda haber sobrepasado. Sempre, lóxicamente, que o xuez así o determine. Dentro do perfil das persoas que están tuteladas en este momento pola Xunta, cando digo tuteladas me refiro a calquer tipo de cargo protector que está levando a FUNGA. Pois, en este caso, o perfil, xa vos decía vostede tamén, ser maior de idade, lóxicamente residir na Comunidade Autónoma de Galicia, ter a capacidade de obrar modificada ou estar en curso e, sobre todo, estar en situación de desamparo. Por qué? Porque o exercicio da tutela por parte, en este caso, da FUNGA, é subsidiaria. Isto quere decir que, se non existe ninguna outra persona física ou ninguna outra persona xurídica, lóxicamente que o xuez determine que poderían facer unha boa labora é cando a FUNGA entra a tutorizar, en este caso, as persoas. É certo que os perfis das persoas que están tuteladas en este momento foi cambiando ao largo dende que se creou dende o ano 96. En este momento o perfil, pois estamos a falar dun perfil entre 18 e 50 anos afectado en la maior parte dos casos por unha enfermedade ou un trastorno mental e, polo tanto, si é certo que a atención deste tipo de persoas pois supón un plus. Por qué? Porque é moi complexo polo tipo de recursos que precisan, en este caso, para se reintegre a súa capacidade e, sobre todo, para darlle ese complemento da súa capacidade. Nos consideramos, e así o determinan as memorias que vostede falaba e que están dentro dos orzamentos, pois, por que están subindo os cargos protectores? Pois, bueno, en este caso, creemos que por envellecemento da poboación, creemos tamén por o incremento da esperanza de vida, por ese desarraigo familiar que nos últimos anos estamos a vivir e que cada vez
hai persoas máis novas que entran no sistema de protección, polo tanto, están máis tempo na funga. A tendencia alcista, eso se constata desde o ano 96, pero sí é certo que hai que determinar e hai que decir que nos 8 últimos anos é cando esta tendencia se acentúa de forma considerable. Vostede me facía unha pregunta concreta de cales son os cargos protectores en este momento na funga. Eu lle podo decir que neste momento, a novembro de 2017, os cargos protectores da funga son 3.436, dos cales o 54%, é decir, 1.863 son tutelas, o 9% son curatelas e o resto se distribuyen nos outros cargos de defensa judiciais, administración de bens e incluso pretutelas, que son aquelas familias, persoas coas que estamos traballando porque sabemos que en un momento determinado van a ser tutorizadas pola funga. Conscientes, ademais, en este caso, a Xunta de Galicia, polo elevado número de tutelas que está asumindo, en este caso, a funga, se incrementou o seu cadro de personal. Se incrementa o seu cadro de personal no ano 16, pasando de 19 personas que estaban no cadro de personal a 23. Polo tanto, facemos un incremento de dous traballadores, persoas, traballadores sociais e dous administrativos. Polo tanto, o incremento neste último ano do cadro de personal foi de un 21%. Tamén é importante destacar aquí, e se non me dá tempo nesta primeira intervención, seguirei contestando a todas as preguntas que vostede me fixo. Ten vostede todavía un minuto. Vale. Creo que é importante destacar que dentro de todas as persoas que están tuteladas, en este caso pola funga, non todas están institucionalizadas. Para que se fagan unha idea do porcentaxe de tutelas, non? Que en este momento estamos exercendo, o 64% están institucionalizadas en pois, distintos centros residenciais, centros psiquiátricos, porque hai algunhas persoas que necesitan dese recurso especializado, e en todos os casos, porque vostede facía mención que non nos visitamos. Non é certo, dende a funga se ten un control a través destos centros de cada unha das persoas que están residindo en cada un dos servizos. Tamén me gustaría destacar, e despois na segunda intervención xa lle contesto as outras preguntas, que me falaba de protocolos de actuación. Dentro dos protocolos de actuación a funga sí ten protocolos de actuación. Ademais, ten protocolos de atención que están contemplados no sistema de xestión de calidade da funga, porque estamos dentro dese sistema de calidade. Polo tanto, nego a maior de que non existen protocolos de actuación e, polo tanto, non estamos a traballar de unha forma coordinada. Polo que lle decía, efectivamente, as funcións e as obrigas inherentes á asunción de cargos tutelares, en primeiro lugar, o titor, que en este caso é a funga, debe velar polo tutelado, é decir, prestarlle todo tipo de alimentos, habitación, vestido, asistencia médica e tamén, como non, a administración do seu patrimonio. Me falaba de como está estruturado en este momento o cadro de personal. Pois o cadro de personal está a dirección, que está formado polo director xerente e o coordinador, un departamento xurídico patrimonial de 7 asesores xurídicos, un departamento social de 7 traballadores sociais e un departamento administrativo de 7 administrativos. Na funga se traballa de unha forma multidisciplinar, está distribuída de forma territorial, de forma que hai un equipo en cada unha das provincias e, polo tanto, todos os casos e todas as persoas, porque a mí non me gusta falar de casos, senón de persoas que estamos a tutelar, están con ese, o sea, teñen un equipo multidisciplinar para a súa atención. En este momento, e xa remato, dentro dos orzamentos tamén se ve que dende a Xunta de Galicia ano tras ano estamos incrementando o orzamento. Así, no ano 15 o orzamento era de 749.417.000, no 16 802.502, no 17 931.501, polo tanto estamos incrementando, e este ano, no ano 18, volvemos a facer un incremento nos orzamentos da funga de máis de un 4%. Polo tanto,
remato como esta primeira intervención, como comecei, dicindo que a labora da funga é necesaria e tamén é indispensable e creo que o estamos a facer da mellor maneira posible. Moitas grazas, directora Xeral. Para aclaracións, para a señora Vázquez Verao, por un tempo de 3 minutos. Grazas. Sí, hai un incremento, pero en persoal non. Vostede mesma sinalou a necesidade de esa atención personalizada. En a medida en que continúa ese mesmo cadro de persoal, pois entendemos que hai situacións que van a seguir sin cubrirse. Concretamente, preguntámoslle se eses equipos por provincia están radicados na provincia ou están centralizados en Santiago. E si cree que é posible atender a todas as persoas con ese cadro de persoal facendo ese seguimento personalizado. E falando das residencias, volvemos ao tema das persoas con trastornos mentais integradas en residencias para persoas maiores. Hai realmente os medios para atendelas? Se hai un protocolo aí específico, entendemos que non, que a realidade que se atopan os servizos sociais comunitarios é ben distinta. Repito, se hai tendencia alcista, que vostede mesma acaba de sinalar, o que os sinalan as memorias dos orzamentos, non así as memorias da funga, porque descoñecemos por que non están publicadas, e así mesmo pois tamén as pediremos, se hai esa tendencia alcista, se ademais se refire sobre todo ao aumento de persoas con trastornos mentais, e se hai unha relación bastante xa demostrada na literatura científica entre crise e aumento dos trastornos mentais e os suicidios, por que non se aumenta persoal? Non se entendemos que non é de recibo que non se faga iso. Repito, os servizos sociais comunitarios atópanse con casos que ven que non está a funga atendendo as súas funcións. E mesmo hai casos nos que Cáritas pois se fixo cargo destas persoas. Polo tanto, hai unha disfunción que cremos que só se soluciona con persoal, fundamentalmente. Agradezolle as respostas que foi dando máis concretas. Este, entón, director xerente e coordinador, cando foi nomeado, como foi o seu proceso de nomeamento, se é que quedara deserta esa praza convocada, se é que nunha resposta a un diario a Xunta sinalou que se procedería a ese nomeamento. E logo, pois, a realidade é que faltan recursos de atención, porque sí é certo que tamén se atopan os servizos sociais comunitarios con que cando estas persoas son tuteladas pola funga, sí é fácil asignarles un recurso, pero cando hai persoas tuteladas por outras persoas ou por outras institucións, a realidade é que faltan recursos de atención. E non digo que todos teñan que ser de internamento, que por suposto hai que para fomentar a autonomía persoal é mellor ter outro tipo de recursos, pero para isto volvemos sempre a unha idea que dende Marea defendemos, que é necesario reforzar os servizos sociais comunitarios e tamén rematando, señora Vázquez Vera. Sí, a educación social, da que recentemente nesta comisión pois se votou en contra por parte do grupo maioritario de regularizar aínda máis esa profesión. Moitas grazas, señora Vázquez Vera. No turno de peche ten a palabra a señora González Méndez. Gracias, señora presidenta. Gracias, señora Vázquez Vera. Para seguir ca miña resposta e darlle, valga a redundancia, resposta ás súas preguntas, decirlle, bueno, en referencia ao que vostede decía na pregunta, pero tamén o comentou en dúas ocasións en referencia ás memorias que non están na web, decirlle que nos próximos días se subirán as memorias da web, pero non obstante, os mesmos datos que están publicadas nas memorias de orzamentos, das que vostedes sacou esta intervención, e ademais, a mí me gustaría tamén destacar que as contas anuais presentanse completas ao protectorado e tamén ao Consello de Contas, polo tanto, están depositadas nese protectorado e nos informes que o Consello de Contas realiza relativos aos orzamentos e ás contas anuais da Fundación. Polo tanto, quero destacar que os datos, en este caso da funga, son públicos. Por eso vostede tamén foi capaz de facer esta pregunta e dar todos os datos. Efectivamente, no ano 15 queda vacante o posto de director xerente, do que vostede tamén fala, motivo polo cal
pues iniciou un proceso un proceso selectivo de contratación. Este proceso selectivo foi declarado deserto e nas próximas semanas está prevista a súa cobertura. Non obstante, e creo que isto é moi importante porque a Funga en todo momento seguiu traballando a prol, en este caso, das persoas tuteladas e en todo momento se cubriron as funcións e responsabilidades inherentes ao seu cargo. A Funga, co recursos que en este momento conta, está a facer, e o digo sinceramente, ademais, lle teño un especial cariño a Funga, porque estuve de directora xerenta 3 anos en esa entidade, creo que está a facer un bo traballo, e dende aquí tamén quero aproveitar para agradecer o esforzo, o compromiso e tamén a profesionalidade das persoas traballadoras, en este caso, da Funga. Dende a Funga seguimos a velar en todo momento polas persoas tuteladas e tamén pola administración do seu patrimonio, e quería facer aquí unha serie de matizacións con respecto ao que vostede dixo en 2 ocasións. En primeiro lugar, vostede falaba de sentenzas que había en referencia que evidenciaban que persoas tuteladas cometen delitos ou que están ou que son víctimas deles. Aquí teño que decirlle que o feito de estar baixo a garda, en este caso da Funga, non supón unha perda de dereito, unha perda de liberdade, e polo tanto non todos, e ademais vostede o decía aquí, teñen a obriga de residir, pues en este caso, nun centro, polo que existe a posibilidade, sempre asistiu, de que ocurran determinadas sucesos e incluso en algún momento, como vostede dixo, un caso concreto de asunción de certos riscos. Pero de todas formas, quero tamén deixar patente que nos casos ocurridos ata de agora, que ademais se judicializaron e ademais os tribunais dictaron, non, unha sentencia, hai que decir que en todo momento se eximiu de responsabilidade a Funga e non se determinou unha mala praxe por parte da Funga, co cual que creo que eso tamén é importante. Vostede facía referencia á coordinación cos servicios sociais. Dende a Funga, en todo momento hai unha coordinación cos servicios sociais, porque independentemente de que as persoas tuteladas, nos quero decir, a Xunta de Galicia e a Funga, teña a responsabilidade de velar en todo momento, temos que estar en coordinación cos servicios sociais, porque tamén teñen dereito a todos os recursos que teñen dereito todas as persoas. Vostede facía referencia a Cáritas, a unha entidade determinada. Nos, dende a Funga, tamén colaboramos e tamén estamos en contacto con todas as entidades sociais para buscarlle esa inserción, en algún caso, laboral para as persoas que temos tuteladas, para adquirirlle esa autonomía personal. Vaya, remitando, directora Xeral. Estaba a falar. Polo tanto, insisto, dende a Funga estamos a traballar polas persoas tuteladas. Creo que seguimos velando e, sobre todo, administrando o seu patrimonio e insisto, dende a Xunta se incrementou o personal da Funga en 4 personas. Moitas gracias. Moitas gracias, directora Xeral, e non habendo máis preguntas na orde do día, levántase a sesión.